El presidente del PP de Ourense, Manuel Baltar, y el candidato a la alcaldía de la ciudad, Rosendo Luis Fernández, presentaron hoy una campaña informativa titulada Onte por Galicia, agora por Ourense, con la que pretenden acercar a los ciudadanos un mensaje de confianza en el proyecto popular. Durante esta presentación criticaron los gobiernos bipartitos de socialistas y nacionalistas, que suponen, en su opinión, una constante crisis institucional. Dobles liderazgos, dobles ou triples gastos, nunha etapa na que a austeridade debe ser un principio básico de xestión nas administracións públicas, ineficiencia nesa xestión por parte dos bipartitos, ou haber unha duplicidade de estamentos administrativos, unha duplicidade de áreas de goberno na que a área socialista non ten nada que ver na área nacionalista e viceversa, as áreas gobernadas polo Bloque Nacionalista Galego non pintan nada nas áreas de goberno do PSOE, e isto trae como consecuencia crises de goberno, enfrentamentos diarios e liortas manifestas. Consideramos que a cidade de Ourense necesita máis que nunca un goberno municipal que sexa eso, sólido. E pa ser sólido, uniforme, coherente e forte, ten que ser un goberno municipal único, sin fisuras, que se dedique a solucionar as necesidades dos cidadáns e non os seus propios problemas. El Partido Popular de Ourense iniciará en los próximos días una serie de encuentros sectoriales con colectivos, entidades públicas y asociaciones para dar a conocer su programa de gobierno.